Pero é que logo estas chicas teñen moito que contarnos, entonces eu non quero roubarles tempo, e como xa estamos prácticamente todos aquí, todos con moitas ganas de escoitar estas dúas experiencias, que, bueno, como sabedes, esta sala, esta última sesión, ese encontro, está dedicada aos escornabots. Os escornabots son eses pequenos bichiños dos que vos falarán, que están ocasionando unha pequena revolución ali onde nos centros educativos nos que están chegando, ven a través deste programa que botamos a andar desde bibliotecas escolares ou ven a través de outros programas da Consellería e de outras propostas que os centros se foron involucrando, ven con apoio ou ven directamente cos seus medios. Flora ven do CEIP Virxe do Carme de Sober, en Lugo. Ela xa vos contextualizará un centro pequeno, son os dous centros pequenos, son os dous centros da Galicia rural, pero que nas que se están poñendo en marcha, implementando, que diríamos, se nos puxéramos estupendos, implementando dúas experiencias educativas que para mí son das máis espectaculares que se están dando neste momento no noso país, porque están producindo cambios que están afectando a comunidade educativa, que están emocionando os nenos e as nenas e están emocionando o profesorado, e sabedes que esos son os ingredientes fundamentales cando se ten sentidiño común, os pés na terra, medios e ganas de facer cousas e obxectivos claros, pois é como se vai cambiando o mundo. Flora Grande saiu do CEIP Virxe do Carme de Sober. Laura Gómez ven do CEIP Vilar do Barrio, de Vilar de Barrio, que está en Vilar de Barrio, en Ourense. Tamén con unha experiencia relacionada coa robótica e con máis cousas, é dicir, eles poñemos os escornabots un pouco como excusa, pero xa veredes que estamos falando de experiencias educativas de amplio e fondo alcance. Non vamos a roubarlle máis tempo, empeza a Flora e despois sigue Laura, vale? Gracias. Bueno, boas tardes, son Flora, coa miña directora Monse, vimos a representar o equipo de biblioteca do CEIP Virxe do Carme. Como decía Cristina, somos un cole pequeno, somos 56 alumnos, 4 mestres definitivos, con algún provisional que ven. Vantaxes e inconvenientes, pois casi as mismas. Somos poucos, somos 4 mestres definitivos, vantaxe é doado poñerse de acordo e máis ou menos doado traballar en equipo. Inconveniente, somos poucos. Entón, claro, queres que os nenos do rural teñan as mesmas cousas que teñen os nenos da cidade, que celebren o San Maín, o Magosto, as xornadas micolóxicas, bueno, o Nadal, eso non somos caros. Tamén queremos que traballen nas novas tecnoloxías e con estes proxectos que nos está brindando a asesoría de bibliotecas escolares. Entón, bueno, por que meternos no proxecto de bibliotecas escolares de robótica? Porque pensamos que o futuro é onde temos que ir, non? A parte da alfabetización múltiple. Entón, bueno, que é un makerspace? Bueno, dice que é un espacio para traballar, experimentar, aprender e relacionarse. E é así. Unha vez que xa puxemos en práctica, é así. Ali traballan os nenos, experimentan, consiguen cousas, tamén consiguen erros. Aprenden e relacionanse. Uns aprenden de outros, estamos máis maiores, os máis pequenos. Para que? Para mellorar a alfabetización múltiple e ampliar as linguaxes presentes na biblioteca. Introducímonos no mundo de robótica, nunha linguaxe de programación, nun mundo de ciencia que ao mellor de outra maneira non tiña cabida no currículo, pero que está presente en todo o que estamos facendo día a día. E como? A través do xogo, isto sempre dá resultado, porque lles motiva, están aprendendo, investigar, tamén lles fai ilusión, manipular e traballo colaborativo que decíamos antes. Non facemos equipos e entre eles van se xogando. Por onde comenzamos? Nos comenzamos co proxecto piloto Escornabots na biblioteca escolar. Quere decir que fai ano e medio, a nosa biblioteca non había nada de robótica, non había un traballo previo, non había un makerspace, non había nada, neste sentido estábamos a cero. Entonces, claro, o que vos vou a contar eu non son grandes cousas, porque levamos un ano e medio funcionando, levamos un ano e medio, de feito,
cando chegamos a primeira sesión de docencia de Escornabots, me puxeron nas mans un soldador estaño, a placa base, e eu dicía, ai, Dios mío, non sei como vou salir de aquí, sabe? Entonces, bueno, como puxemos a andar eso e como estamos agora traballando, non? Empezamos por un plan de formación para os profesores, que somos os primeiros que os que tenemos que saber, e depois presentación ao alumnado. Como presentamos os Escornabots? Os Escornabots son estes robotiños, para os que non os coñezan, así, non son moi grandes, caben unha palma na man, pero, bueno, son bastante resistentes para o aspecto que teñen, non? Entonces, fixemos que el mesmo se presentase ao alumnado. Ola a todos, son Lectubot. Eu e a miña pequena familia de robots acabamos de chegar á vosa biblioteca para que poidades aprender moitas cousas de robótica e programación. Coa botoneira podedes programar os meus movementos para adiante, para atrás, para a dereita ou para a esquerda. Poderedes programar tantos movementos como queirades porque teño unha boa memoria, pero non vos olvidedes de darlle a gol. Ao final ou non saberei cando teño que empezar. Veredes canto imos a aprender e o ben que o imos a pasar. Unha aperta moi forte. Bueno, el Lectubot, porque nós somos da zona de Sober, e Sober ten moita tradición o viño, e cando se fixo a concurso de mascotas, pois saliu este ácido de uvas, lector, que na mezcla de leer e uva saliu Lectubín, de Lectubín Lectubot. E despois, outra forma de presentar foi a través das clases de plástica, os libros Mis robots Bijarama, tamén deixándolle noutra clase eles libres que dibuxaran os robots que quixeran, un pouco para dar pe a empezar a traballar con eles. O primeiro, montar un Escornabot. Esa foi a primeira tarefa do Maker Space. Como no blog puxemos varias entradas, onde íbamos explicando paso por paso, e tamén un vídeo que recollía a montaxe en xeral. Aquí vedes, bueno, na parte de arriba estamos os profesores no PFPP, que foi o primeiro que se montou, e outros tres son os nenos de terceiro e cuarto. Foron os que encargados de montar este primeiro Escornabot que tiveron na biblioteca. Foi unha experiencia, vamos, que lles encantou, era novidoso, nunca que se fixera na biblioteca, empezar a forgallar cos parafusos, desparafusos, cables, pilas, bueno, gustolles moito. O que facían, que esa foi a primeira aprendizaxe, era seguir un vídeo. Este vídeo que montamos, parte por parte do Escornabot, para que os nenos poidan seguilo e facelo, claro, sempre supervisados un pouco dos profesores que estamos, non? Pero tamén é bo que se equivoquen, de feito o segundo que montaron non funcionaba. Era que se había montado a botoneira ao revés, e andaba para non tiña que andar, e a ver isto por que pasa, pois tamén para que eles sexan un pouco pensantes e ver onde estaba o erro. Vale, unha vez que temos o Escornabot montado, que temos que facer con el? Pois traballar. Nosotros fixemos dous tipos de traballo, que eran materiais didácticos nos que traballábamos o currículo e logo materiais didácticos que nos reforzaban outros contidos. Partimos sempre do Escornabot unha grella que nos deron, que é unha grella así, o Escornabot fai movimentos de 10 centímetros. Se avanza 10 centímetros, se retrocede centímetros e xira sempre en ángulo recto, cara dereita ou esquerda, non? Entón partimos unha planilla limpia, sen nada, e a partir de aí, dependendo do que queiramos traballar, imos poñendo máis elementos. Por exemplo, aquí en matemáticas teño unhas fotos dos nenos de infantil que estaban traballando formas e cores. Pois fácil, tiñan un dado de cores, tiramos un dado de formas, a combinación, eles teñen que ser capaces de combinalo, e levar o Escornabot pois a casilla correspondente, ser capaz de programalo para levarlo.
Aquí ao lado temos os nenos de primeiro e segundo que estaban traballando cos euros. Pois con billetes, con moedas, algún decía unha cantidade e outro tiña que ir facendo que o escornabot pasase polo recorrido dos 5 euros e dos 7, 2 para ter 7 ao final, non? Bueno, un pouco tamén orientación espacial. No de abaixo de aquí tedes nenos tamén de infantil nunha grella máis grande que fixemos, que é un tabuleiro en branco, no que con paralelas e perpendiculares fixeron unha plantilla semellante a esta, non? E aí combinaban, ademais de formas e cores, combinaban tamén tamaños. Pois ver que hai círculos grandes, círculos pequenos, con máis dificultade. E do outro lado están traballando matemáticas, tamén nenos máis cativos, sumas e restas. Teñen un dado, teñen un dado de números normal, e logo un de sumas e restas. E según o que che toque, pois sumas ou restas e vais a base a casilla correspondente. E agora, que pasou? De todas estas actividades que facemos, nos fixemos unha unidade didáctica con contidos, criterios de variación, todo o que se está a traballar, as competencias que se traballan, que están colgadas no noso blog, que podedes acceder e está libre, despois enseñaremos o enlace. Ciencias da natureza, traballamos, por exemplo, o corpo humano. Os nenos de infantil tiñan o corpo dunha persoa por aí desmembrada, en trozos, entonces tiñan que ir recollendo e unindo a cabeza, co tronco, coas pernas, bueno, as extremidades. Aquí están traballando os ecosistemas, hai unhas tarxetas como esta, por exemplo, con deserto, e ten flora e fauna dese ecosistema correspondente. Entonces, pues, teñen que ir, cada un toca un ecosistema por equipos, o que lle toca o deserto, que lle toca un bosque, algo mariño, e ten que ir conseguindo co escornabot, ir completando o seu ecosistema. Traballamos a música. Na música fixemos unha plantilla con códigos QR. Entonces, cada código QR leva implícito un son. O neno que cae nunha casilla correspondente, non? O código QR, aí vedes coa tablet, pois teñen que ser capaces de seguir o enlace, escoitar o son, ir ao instrumento correspondente que toque e tocalo. Que tamén me facía moita gracia, porque estar tocando na biblioteca, que ao principio era unha cousa curiosa, de ter uns instrumentos na biblioteca. E aquí abaixo intentamos combinar, que estaba tan de moda o ano pasado, o spinner cos escornabots, non? Entonces, pues, para traballar as familias de instrumentos, tiñamos unha plantilla con instrumentos de todo tipo, co spinner, bueno, xa coñecedes, non? Vento, corda ou percusión, xiras, o que che toque, pois tes que ir ao instrumento correspondente desa plantilla, un pouco para conxugar que estaba tan de moda o ano pasado. E as linguas, claro, evidentemente, na biblioteca traballamos moita lingua. Esta era unha proposta que nos fixeron na primeira sesión de ponencias, que era personaxe, acción, obxeto, lugar, cada neno iba tirando o dado e iba caendo na casilla correspondente, non? Entón, se te chocaba un personaxe, pois tiñas que inventar algo que lle pasaba a ese personaxe, a un nunhas tarxetas, pois un personaxe, o mellor, pois un ogro, vale, pois vamos a ver que lle pasa a este ogro. O seguinte caía na acción, na casilla de obxeto, que encontrou un martelo, non sei. Eles iban, pois, fiando as historias. Non sei que pasa, agora. Máis comprido, non? Sí, antes non. Igual que funciona mellor a que hai. Vale, isto para traballar a lectura, cada casilla hai palabras de dificultade lectora, pois neste caso eran sílabas trabadas. Caías unha casilla, lees a palabra que che corresponde, que faz ben, tes un mini punto que se chama un lecturín pequeniño, con forma de escornabot, e o equipo que vai gañando puntos, pois ao final é o que gaña o xogo, non? Estes están traballando na clase de inglés, vocabulario de inglés, con tarxetas do que estén traballando na unidade correspondente, pois de oficios, da escola, non sei, o vocabulario correspondente, e entón a teacher facía dos tipos de exercicios neste caso, que era o decir a palabra en castelán e os máis pequenos saber que significaba eso en inglés e ir, ao revés, non? Ou senón facer definicións para os maiores a través de
de definicións, definían unha palabra, esa tiña que saber quen era esa persona, quen era ese oficio e conseguir levar o escorna. E por aquí estáse traballando para menos con dificultades en certos fonemas. Neste caso está traballando pois, con un tabuleiro da R forte, hai unha torre, un burro, unha rosa, é unha forma de motivalo para que este pronunciando e esforzándose nese fonema de xito máis divertido. Outros materiais que non foron para traballar directamente en materias, pois a CDU, esta CDU escornabótica, onde os nenos teñen un libro e co tejuelo teñen que ser, ou a etiqueta teñen que ser capaces de saber onde teñen que levar o escornabot, a que categoría da CDU. Orientación espacial, este tipo de xogos gostalle moito. Hai algún neno que propón un recorrido, isto como era, os contei antes, un tabuleiro blanco que se pode pintar, entonces pois con o rotulador pinta un recorrido e os outros teñen que ser capaces de seguilo. Claro, isto parece sinxelo, pero non é, porque os nenos, os máis pequenos, programan desde unha casilla de salida. Non? Imaginade aquí, vai hacia adiante, 3 casillas, pero logo xira á esquerda. E unha vez que xira á esquerda, para ir para aquí, o escornabot non está na posición de saída, está na casilla na que se encontra. Entón, claro, dereita, esquerda, diante, detrás do escornabot non é a miña dereita e a miña esquerda onde estou na posición de saída, non sei se me fago entender. Sí, claro, están cambiados, o escornabot xa non está nesta dirección, o mellor está para ali, ten que ir para ali, que é a esquerda do escornabot, pero que non corresponde con onde estou eu. Entón, para traballar a orientación espacial, pois, é fenomenal. E aquí un xogo similar por equipos, nos que estas casillas de saídas están marcadas con as cartolinas de cor gris, e un equipo ten que conseguir invadir a casilla do outro. Entonces vanse poñendo estas etiquetas vermellas, que son impedimentos, que non poden pasar. Bueno, é unha forma competitiva de traballar a orientación espacial, de pensar, pensamento, teño 4 tiradas, só podo facer 4 movimentos porque me saliu un 4 no dado, ver como fago para chegar, penso co meu compañeiro, non é unha forma sempre de colaborar. A arte, o ano pasado, con a Biblioteca Escolar Territorio da Arte, traballamos moito as artes, pois aquí cada neno tiña unha arte, unha pintura, outra escultura, non? Outra arquitectura, dependendo como lle tocase, e exacto, tiña que ir coñecendo as obras que poñíamos e ir conseguindo as que lle correspondían a él. En proxectos de investigación, por exemplo, aquí estamos máis cativos tamén de infantil traballando coas abellas, fixeron un proxecto de investigación sobre as abellas, e o noso robot convertise nunha abelliña que puxemos aí diante que fixeron eles, e tiña que ir conseguindo o néctar das flores ata chegar a súa colmena. E nas letras galegas, bueno, claro, todo o que as posibilidades dos escornabots é o que a ti se che ocorra, non? Quero dicir, unha vez que sabes o funcionamento e usted non sabe, nas letras galegas tamén galiña azul con ovos de cores, unha ripita normal con ovos normales, e cada un iba conseguindo, tiña que conseguir pois os ovos que lle correspondían. Neste xogo tamén era interesante que non podían pasar por enriba dos outros ovos porque escachaban. Entonces, tiñan que ir cos obstáculos, non? Bueno, evitando os outros ovos para que non lles escacharan. Ahora, onde temos todo isto? Nunha biblioteca. Onde? No Rincón de Argallar, que aí é a nosa base, non? O noso makerspace. O noso makerspace é proponer os nenos argallar, facer cousas. Que hai aí os escornabots, hai un taller para os máis pequenos, de educación infantil, que lles encanta. Están os 2 tabuleiros de escornas para que, como hai 4 escornas na biblioteca, para que podan xogar, non? E non estar só pendente de un. Hai os legos e os mecanos que nos mandaron da asesoría de bibliotecas, que tamén espectacular, o resultado que dieron. Xogos de construccións, pinturas, pegamento, tesoiras, bueno, todo o que creemos que unos nenos de primaria ou infantil poden utilizar para crear e desarrollar a súa imaginación. Dentro do recuncho, destacamos este rincón, que é o andel da bibliografía, onde imos cambiando os libros que lles poden dar ideas. Pois aquí desde electrónica ou de papel, cartón, arcilla, é dicir, cosas que creemos que eles poden, que lles poden axudar a fomentar a creatividade e as ganas de facer. Que, por suposto, vanse cambiando para que vayan animando.
E para nós tamén foi moi importante neste recurso os biblioaxudantes. Os biblioaxudantes no recreo, nos tempos de lecer, os nenos teñen completo acceso a todo o que hai. Os que demos un pouco a responsabilidade dos biblioaxudantes, que son estes nenos que teñen o brazalete. Resultounos maravillosos este traballo, porque primeiro axudaban moito os cativos, moita responsabilidade, organizaban tendas, se había algún problema porque lle dou o botón 4 veces e só lle podía dar 3, non sei que, eran mediadores, bueno, a verdad que fixeron un papel estupendo. E tamén, claro, decirlle, bueno, está xogando, que se está acabando o recreo, imos a recoller. Tamén costaba decirlle aos pequenos, imos a recoller, e os biblioaxudantes tamén aí fixeron unha labor importante. Que facemos neste recuncho? Este recuncho, como vos digo, para nós é novo, puxos a andar o ano pasado e todavía estamos vendo todas as posibilidades que podemos sacar. Os legos que decíamos antes da Consellería, pois mirade, isto foi un traballo de historia. No ano pasado presentou no con legos. Historia primeiro, bueno, eran nómadas, aquí empezaron a facerse sedentarios, quiso facer aquí como un establo, uns animales que estaban aí. Despois dos sedentarios pasou a unha muralla, que pasaron as cidades amuralladas e foi facendo así como unha especie de recorrido histórico cos legos, que a verdad que ten moito mérito, pareceunos moi interesante. Os mecanos que nos mandaron da asesoría tamén construíron importante. Con este material que nos mandaron da biblioteca fixamos un rinoceronte que hasta move a cabeza. Hasta move a cabeza, o sea. Bueno, cos libros que tiñamos no andén, iban fomentando a curiosidade. Sempre para que eles por si mesmos poidan sacar as súas propias conclusións. Logo, algo que tivemos neste recuncho que nos deu moito resultado foi para traballar a linguaxe de programación, como vos dicía, nos estábamos a cero. Pero tiñamos uns papás moi voluntarios que cando se enteraron de que estábamos traballando con programación, os dous son informáticos, ofreceronse a ir ao colexio, e nos aquilo parece unha cousa estupenda, maravillosa. E todas as semanas viñan a facer un taller voluntariamente, primeiro pois por cursos, estuveron 2 a 3 semanas cos de primeiro e segundo, cos de terceiro e cuarto e cos de quinto e sexto. E meteronnos neste mundo de Scratch con órdenes así moi sinxelas, non? Bueno, pois este foi algo que acabaron facendo algúns, que é como un pilla-pilla, os denos máis cativos isto, levados, entón o can sale a coller a leve, e a leve brinca. Bueno, pois algo así que parece sinxelo, non? Para os máis cativos, pois a verdad que lles resultaba moi motivador. E os españoles pois fixeron outros parecidos. Neste caso é un cangrexo que ten que ir atrapando os peixes que caen por aí. Claro, tú cando encontras un proxecto de Scratch como este non ten nada, a pantalla aparece vacía. Entonces empezan a crear un fondo, outro fondo, darle unha orde, que aparece un animal, que ese animal empece a camiñar cando eu lle toco, ou que ese animal empece a camiñar porque outro animal lle toca. Bueno, cosas que parecen sinxelas, pero que lles costa, ainda que lles resulta interesante, non? É un reto para eles e gustalle moito. A ver. Tamén no recurso de Falla fixemos esta videoconferencia coa BiblioBN, que son outro centro que tamén ten os Cornabots, que xa nos leva moita ventaxe porque ten moita experiencia por diante. Isto tamén lle resultou estupendo de falarse por internet con outros nenos de outro colexio, explicarse o que estábamos facendo. Bueno, xa vos podedes imaginar. Ciencia na biblioteca. Claro, no recurso en que desarrollan non podía faltar a ciencia. Este, por exemplo, é un experimento que fixeron este ano, no mes de novembro, propuxémoslle que nos libros que había na biblioteca que había experimentos, buscasen un, o fixeran e o gravaran. Os barcos están feitos de ferro e poden levar persoas e mercadorías.
Bueno, entonces, a ver, claro, eles empezan a investigar por que se a plastilina se afunde, as canicas afunden, na auga, como podo facer para que non afunda, porque un trozo de ferro afunde e un barco non? Entón, bueno, hasta que van descubrindo que a forma, a auga que desprazan, e teñen que dar unha explicación científica de por que pasa eso. Aí estamos frindo a súa vaquiña. Ahora que xa temos a barcacita, poñémoslle as canicas representando os aseseiros. Este é un alumno que aterrizou de Lanzarote, entonces o galego, pues estamos aí non pase a falar. Pero bueno. Matar este experimento comprobamos a barca flota. E por qué? Non porque é propaganda, claro, o importante é saber por qué. Porque cada proxecto flote é a cantidade de auga que desplaza. Agora, non flotaba porque o seu volumen era máis pequeno que o a barca. Ocupaba menos e por iso desplazaba menos auga. E aí van as alumnas e están contentos de haber conseguido dar unha explicación, non? Bueno, pois isto tamén está dentro dos recursos da Gallaque. Mellor que a Gallaque buscar a explicación das cousas, os porqués de, non? Buscamos unha pregunta e intentamos a solución. Vale, agora entramos nunha nova dimensión do recurso da Gallaque. Da manda asesoría de bibliotecas tamén, coa impresión que desde este ano temos unha impresora 3D na biblioteca. E que claro, se xa na primeira sección de docencia nos parecía complicado poñelo en marcha, interesante, claro, interesante. Claro, é interesante, por un lado, porque é difícil poñelo a funcionar, difícil no sentido, claro, que nos, repito vos, que non teñamos nin idea. Entón, claro, de repente enfrentaste a unha impresora 3D que tes cosas que calibrar, moito que aprender, porque nunca, claro, non é unha impresora de papel que tú metes o cartucho de tinta, mandas un Word e sai. Claro, as posibilidades de momento nos estamos argallando e moitas, claro, pero bueno, moito ensayo, moito erro, se imprime, non se imprime, volver a empezar, bueno, por que non? Bueno, unha das cousas que temos en impresión 3D son o nome do noso colexio. Isto, para os infantiles, xa non ton para os infantil, pois se queda moito xogo, fan xogos de a ver que palabras podemos facer de 4 letras, a ver se podemos facer unha palabra en inglés, a ver se poden ser ligas aí coche, non? Porque además aí se está... a ver se podemos facer unha palabra en galego, non sei que, a ver que foi a palabra máis longa. Pois isto demos moitísimo xogo, o nome do noso colexio. Lectubín, como vos decía, Lectubín é a nosa mascota, é unha cio de uvas lector. Isto diseñouse a partir da sesión de docencia da asesoría de bibliotecas, un programa que se chama Tinkercad e que utiliza solo formas geométricas, non? Bueno, entonces aí fomos unindo esferas e saliu isto, Lectubín, que nos saliu un pouco Pantera Rosa, porque salimos un pouco así, non? Claro, a impresión 3D imprime nunha cor, polo menos ata onde non sabemos, imprime nunha cor. Entón, o que facemos despois é un traballo de postprocesado que é pintalo e queda máis ou menos así. E queda, bueno, os nenos que lles encanta e como ademais foi unha cosa que fixeron eles, que diseñaron eles, a mascota, pois só venlo así e guau, sabes, que se interesa. E con eso tamén fixemos uns marcapáxinas que son... que cando están lendo o libro queda por riba a cabeciña de Lectubín, non? Un punto de lectura, bueno, dicir cosas que lles damos como agasallo e que os motivan moito. O Polo Pepe, bueno, estes servizos de animación a lectura, os infantiles estaban traballando dentro de aprender a pensar, estaban nas mochilas, bueno, os libros que non e veñen, levan libros de animais para investigar sobre eles e aprender cousas sobre eles. Entón, o facer o Polo Pepe, pues, tamén fixemos uns poliños pepes para que levaran, bueno, cosas que sempre proporcionan tamén e animan a lectura, non? As pezas do Escornabot, outro reto que nos propuxeron interesante este ano foi facer as nosas propias pezas dos Escornabots para seguir facendo Escornabots. Na Semana da Música, bueno, noutras actividades que fixemos, pero bueno, poño esta porque é moi reciente, que Santa Icía foi aí en novembro, collemos esta idea da Biblioteca ABN, que eles cando fan algo,
pois entregan como un recordo, non? Como era a Semana da Música, imprimimos estas claves de sol con as tarxetas recordatorio para os nenos que participaron na investigación sobre o instrumento que proponíamos este ano, bueno, como agasallo. E agora estamos ponendo en marcha o Nadal, que estamos imprimindo uns modelos de bolas que logo lles dan cor, e outros, por exemplo, son como estes, pois poñen por detrás un papel plateado, decorado, bueno, e con este imos a engalanáronos con árbol de Nadal este ano. Tamén con estas estreliñas que fixemos pequeniñas, os de infantil están facendo unha especie de felicitacións para as súas árbores, levan a estreliña aquí arriba de todo. E os de primeiro, segundo, terceiro, cuarto están facendo unhas postais de Nadal con copos de neve, con boneco de neve, bueno, buscamos isto. Estas últimas imaxes, as estrelas, as bolas de neve, non as diseñamos nós, que ainda non chegamos aí. O que pasa é que hai un repositorio de imaxes en internet onde tú podes buscar e baixar os archivos que te interesan e imprimilos con unha licencia pois, que se pode compartir sempre cando se editen as fontes, non? Entón, bueno, é super interesante porque aí hai un mundo que podemos utilizar. E que vamos a facer? Seguir argallando. Seguiremos argallando. Ahora coa radio máis argallando todavía e seguiremos argallando. E se nos queredes acompañar neste camiño, este é o noso blog. Non sei que pasa. Non se pode abrir. A ver. Se aprende desde aquí. Este é o blog do noso colexio. Aquí arriba nas pestañas temos unha dedicada a escornabots e robótica e aí está todo o que traballamos con eles. Que vos decía antes, non? O vídeo de presentación, a formación que fixemos, como se monta un escornabot, actividades e xogos, cos escornabotos, o que imos facendo e imos subindo. E aquí era onde están as fichas didácticas das actividades que propoñemos. Non sei cal é esta, pero bueno. Arte escornabótico, que era o territorio das artes do ano pasado, uns obxectivos, contidos, que tipo de agrupamento, tempo horario que lle dedicaríamos, os materiais que necesitamos e unha descripción da actividade. Todas as actividades que nos propoñemos están aquí compartidas para que calquera que queira poda acceder dentro da ideoloxía de cultura libre e de compartir. Ao lado están as imaxes, neste caso de arte, que serían os que nos utilizamos, escultura, música, cine, e así todas as actividades que facemos. Os tabuleiros que facemos tamén están aí. Este era para traballar de suave, tesoiras, pera, naranja. Bueno, quero dicir que o que se fai está a disposición de todo o mundo. Na seguinte liña está o que ten que ver con linguaxe de programación. A seguinte é o Makerspace, as actividades feitas, e logo temos este espacio de bibliografía relacionada, que aí os nenos poden encontrar toda a bibliografía que temos no centro sobre o que estamos a traballar aquí, non? Pois que desarrollar? Na seguinte lista encontrarás todos os fondos que temos na biblioteca que te axudarán a callar. Anímaste. Bueno, pois construye, jugar e crear, manual de experimentos, objetos para a mi habitación, objetos de reciclaje. Ya xa máis fácil non pode ser, xa non teñen que ir nin a meiga a buscar por temas, xa directamente aí. Os fondos relacionados cos robots, tamén. Ciencia, tecnoloxía e inventos. Bueno, temos aí unha pequena clasificación da bibliografía que nos parece interesante para que eles poidan acceder e buscar. E por último, non menos importante, este ano engadimos a impresión 3D, que aí iremos poñendo pois o que vaya saindo. Aquí tedes esta publicación que era da Semana da Música, o traballo de investigación que fixeron alrededor da guitarra española, e o último día pois ven un músico a falarles, un profesor de conservatorio, porque, bueno, parecíanos tamén interesante que sempre estamos acostumbrados a guitarra eléctrica, que lle sona máis, bueno. E como agasallo levaron o que vos decía, a clave del sol, co punto de lectura. Nada máis, simplemente dar gracias á asesoría por contar con nós. Tamén darlle gracias a algúns mestres que temos por aí provisionais que pasaron polo centro
pero que sempre aportan e que sempre axudan. Moitas gracias. Bueno, hola, boa tarde a todos. Bueno, son Laura, como vos dixo Cristina, veño tamén do rural, da provincia de Ourense, de Vilar de Barrio, pois é un concello pequeno, sobre 1400 habitantes, un centro moi pequeno, estamos moi próximo da vila de Xinzo e a verdad que, bueno, estamos aí loitando para seguir adiante a ver canto podemos durar. Mentras carga, bueno, vou vos a situar porque a noso percorrido é algo diferente que o de Flora, entonces intentarei non pararme moito así pero quero situaros un pouco no que é o noso centro, en que proxectos estamos involucrados, que perspectiva temos nos de que resposta ten que dar a escola a toda esta era na que estamos, que está claro que estamos nunha era de cambio e que a escola ten que dar resposta e formar a futuros cidadáns que teñan formación en diferente tipo o sea, que se sean lectores, bueno, en alfabetizacións múltiples, non? Me refiro a que se sean capaces de ler un libro, pero tamén interpretar un gráfico, e multitud de cousas, e por que non, tamén coñecer a robótica. Bueno, pois aquí está o noso centro, temos moi poquinho alumnado, neste momento só estamos 3 unidades, unha de infantil e 2 de primaria, vale? Esta foto sinala, eu quero reflexar a importancia do noso traballo en equipo. Eu, sin o meu equipo, non sería nada, non estaría aquí realmente. Ainda que levo pesos, lóxicamente son a coordinadora da biblioteca, pero eles son os que están aí todos os días facendo cousas e calquer cousa que se lle propón, eles van para adiante, con todo, vamos todos. Están 4 no centro, digo están porque eu son interina, itinerante, os nervios, son itinerante, eu son unha orientadora, teño máis centros adscritos, este é o centro base, pero bueno, como cheguei a coordinación da Biblio? Pois creo que era unha forma de entrar eu un pouco no centro e ser unha máis, e ver moitas cousas e poder facer moitas cousas, e creo que o estou conseguindo, vale? Entonces o profesorado que temos só son 4, o sea, a especialista de infantil, Eva, a especialista de lingua estranxera, que é a nosa directora, queda a especialista de educación física, que é Alfredo, que é o tutor de primeiro, segundo, terceiro, e a especialista de música, que é outra Manolita, que tamén é unha gran debuxanta que me axuda moitísimo nos cartéis, e a titora de cuarto, quinto e sexto. Vale, os demais somos a miña compañera Sandra, é itinerante como a min, que é a compañera de audición e linguaxe, e tamén a miña compañeira no noso recuncho maker. Vale. Bueno, entón, estos son os proxectos nos que estamos involucrados, metidos. Bueno, somos Centro Avalar, desde fai moito tempo, Centro Plurilingüe, vale, estamos no plan Proseta, como Aprendendo Programando, metimos este ano en Metroescolas, por suposto que estamos o plan B para nós, vamos, foi abriunos moitísimas portas, non, para poder dotar o centro non só de fondos, sino de recursos informáticos, TICs. Estamos no proxecto de e-books, ademais do proxecto de Scornabots, o segundo, nos estamos o sea, levamos un curso, que non é completo. E tamén acabamos de entrar no proxecto de Radio na Biblio, que estamos moi emocionados, o mesmo que Flora, moi emocionados, un pouco asustados, non sei como sairemos, pero seguro que sí, que saímos. Me gustaría reflexar un momento sobre... Estamos dentro dun proxecto que foi piloto, estamos desde o principio con Samsung Smart School. É un proxecto que intenta introducir as tablets nas aulas. Fomos seleccionados a raíz dun grupo de traballo que fixéramos de dispositivos móviles e aí nos metimos igual. Eso tamén nos abriu moito a perspectiva de ver un pouquiño por onde hai que ir, con metodoloxías activas, onde o alumno sexa protagonista do seu propio coñecemento,
onde cree contidos. Non se lo sexa un consumidor de coñecemento, sino que el cree é como mellor se aprende, non? Facendo, creando e disfrutando, como decíamos a mañá, non? En cada ano temos que facer un proxecto común con varios centros. O ano pasado fixemos de reciclase e os nosos alumnos, a biblioteca foi un recurso imprescindible para poder realizar este proxecto, onde os alumnos buscan información, fixeron un libro digital con ecoconsellos en común, en colaboración con outros centros de Mallorca e outro de Zaragoza, expusémoslo en Madrid. Para o presidente de Samsung foi moi interesante ese traballo, porque decía como nenos, bueno, hai vídeos, hai moita cosa, hai moito material, o sea, como, que interesante que nenos nos están enseñando a sociedade como temos que reciclar, fomentando un pouquinho, non, boas prácticas de cidadáns. De feito, está moi valorado, está se plantexando facer unha aplicación, incluso, o mellor queda aí a cousa, pero bueno, que está moi ben visto. A formación de Samsung tamén abriunos moitas miras, como vos digo. Eu, como son orientadora, non teño clase, non teño un grupo de referencia, que emprego a biblioteca. Eu todo o que aprendo, aplico, xogo ca biblioteca. Entonces, por eso a mí tamén é unha forma de convertirse nun recurso imprescindible do noso centro. O sea, todo xira realmente, todo pasa pola biblioteca. Bueno, tamén estamos este ano estrenándonos no proxecto de innovación educativa, introducción á robótica, con outro tipo de robot, en bot, e bueno, aí estamos argallando tamén. Gracias a estes proxectos, pois temos, bueno, os ordenadores de Avalar, que moitos coñecedes, e estas son as tabletas que temos. Todo o noso alumnado ten unha tableta, unha tablet como esta, que ten un interesante que ten un S Pen, que é un boli, que, bueno, a verdad que creas contidos, mapas conceptuais, hai moitísimas aplicacións. O sea, é un recurso moi interesante. E aí crean eles, aprenden a coller unha imaxe, collela, instalar en internet, recollela, aprenden onde collela, non vale calquer imaxe, temos que buscar unha aplicación onde haxa imaxes de uso público, non? E todo isto creo que considero que é fundamental para aprenderse os alumnos. Bueno, e temos a nosa aula de xogos, que quizás é o comenzo do noso recurso maker. Quizás estábamos facendo cousas, non creando, igual creando non, pero sí manipulando. Temos unha aula de xogos que, por certo, aquí está unha compañeira, a Jennifer, unha sustituta que é a autora deste debuxo deste recuncho de ciencia que comezou o recanto. Conseguimos, pouco a pouco conseguín, bueno, é que temos todo moi claro, entón, tanto a Dire como o resto do profesorado non dice nada que non. Unha hora de matemáticas a semana van a aula de xogos os nenos. E aí traballamos, pois, igual non exactamente as matemáticas que están traballando nese momento, pero traballamos con tangras, mini arcos, triminós, e os legos son algo, o xogo estrela, non? Pero tamén moitas outras cosas de razonamento lóxico, matemático, manipulativo, e eu aí é por onde, a través dos proxectos de Samsung, intentaba gamificar un pouco. Entón, creamos algún xogo. Este é un panel, é como un xogo da OCA con códigos QR. O noso proxecto era sobre o Camiño de Santiago, entón, fixemos unha dinámica desde a biblioteca, a través de códigos QR, había aí relatábamos unha circunstancia de que lle ocorría a un peregrino que perdera a cámara de fotos, non sabíamos en que hospedaxe se quedaba, entonces tenían que ir investigando, non? E é unha forma de gamificar un pouco os contidos, non? E, por suposto, que tenemos a nosa biblioteca. Esta foto, bueno, non é quizás a mellor foto da biblioteca, pero si reflexa, está sacada de fai 10 días, así, é un momento de recreo, non está chea, pero si era un día de sol impresionante. Además, este ano estamos facendo unha modificación do noso patio, entón están tendo xogos novos, unha cociña feita polos papás, con palés, entón, claro, non é o mellor día para visitar a biblioteca, pero aí están as nosas encargadas, as bibliotecarias, estaban preparando un camisibay, aquí está esta nena de segundo, estaba aí leendo ou traballando, non sei exactamente, os nenos de terceiro están facendo unha revista que teñen, están redactando,
E aquí, que non se ve este José, que lle encantan os cómics, en calquer rincón ou momento que ten, pois sí, gran lector de cómics. José, sí, que hai compañeros que os coñecen. Bueno, pois os primeiros pasos. Temos que retomamos a primeira tablet que tivemos, gracias ao Plan B de bibliotecas. Unha vez que dotamos a nosa biblioteca de ordenadores, tiñamos aí uns cuartos que facemos. Bueno, parece que isto das tablets, que parece que están aí moi tal, venga, mercamos unha. E compramos unha tablet, tamén, por suposto, nos metimos no dos e-books e empezamos a introducir un poquinho os dispositivos. Non sabíamos moi ben como sacarlle xugo, entón decidimos facer un grupo de traballo de dispositivos móviles. E empezamos así eu a través da biblioteca, pois eso, que vos decía, intentaba gamificar. Isto é unha actividade do día do libro, que a través de códigos QR tiñan que descubrir diferentes autores, polas pistas que lle daban, autores científicos, que era cando estábamos co ler ciencia na Biblio. Vale, un punto de partida tamén na programación, pois unha compañeira nos propuso participar na Hora do Código. A Hora do Código é un evento así a nivel mundial, hai que darse de alta nunha plataforma, te localizan no centro e entón trátase de que un día concreto, unha hora, todos no cole estamos xogando ou facendo programación cas tabletas e cos ordenadores, pois baixamos certas aplicacións, xogos moi sinxelos, onde os nenos estaban traballando un poquinho de programación. Tamén traballamos moito ca realidade aumentada, dá moito xogo para a biblioteca. Por exemplo, estas son desesos de paz, coa aplicación da Aurasma, si ca tablet focalizas, saía un neno dándote un mensaxe de paz. Vale? Bueno, seguimos en plena andaina. Como vos decía, o proxecto de Samsung, non me vou a parar moito, teño aquí uns enlaces, pero bueno, este é un recorte dun vídeo, aí están na biblioteca, están buscando información, estaban lendo vos consellos para preparar o seu proxecto. E aquí xa están creando contidos, este enlace, pero bueno, isto, por exemplo, este que tedes aquí, sería un dos ecoconsellos. Bueno, primeiro fixeron unha especie de formación e logo desenvolveron con ecoconsellos en estos están en galego, tamén se fixeron en castelán, porque como iban en colaboración con outros centros, pero vedes como os alumnos escollen as imaxes, redactan, aí se deixou bastante liberdade, son claro, os maiores do cole, vale? E logo xa, o ano pasado, fai xa 2, ca robótica, foi cando dimos co tema dos escornabots. Este prototipo foron os nosos primeiros escornabots. No PCPP de robótica 3D, pois unha das primeiras sesións de formación, pois tamén nos trouxeron as pezas, nos enseñaron un pouco como o Arduino, a placa de Arduino, como estaba montado, e nos deixaron deberes que facer, deixaron ali as pezas, o sistema, si que se atraían a botoneira, nos de soldadura e iso non tivemos nada que facer. Claro, evolucionamos bastante cando chegamos aos escornabots da biblioteca, cando ven estes escornabots tan chulos, que xa este outro prototipo, non? Ten incluso interruptor, este non ten un cable por aí solto que hai que conectar. Entonces, bueno, o noso traballo cos escornabots creo que tamén foi así, unha evolución igual. De todas maneiras, ainda facemos uso de todos, E aquí tedes, empezamos igual que Flora, facendo un poquinho, unha vez que creamos cada profesor, creou o seu propio escornabot, con axuda entre todos, intentamos como pudemos, chamando un poquinho asesor, con un poquinho de boa vontade, fomos capaces de crearlos, de montarlos e de que funcionaran. Entonces, que é o que podemos facer con estes robots? Empezamos a diseñar alfombrillas que teño aí, que despois, se queredes botarlle un ollo, podelas mirar. E aquí vos vou a enseñar eu algunhas que temos. Isto todo na página do centro, se ti quedas en Pilar de Barrio, na aula virtual, está todo colgado. Pois aí ves, por exemplo, a nosa compañera de AL, Sandra, traigo aí esta plantilla. Traballo con toda que sabe a lúa e creo esta plantilla, vale, para traballar os diferentes animais, nomes, bueno, queda bastante xogo.
tamén diseñou, pois nada, para traballar a conciencia fonolóxica. Cada un na súa especialidade intentou aportar. A profe de inglés, que xa non está con nós, fixo esta de cores e formas para traballar na lingua inglesa. Espera. Para facer descripcións. De traballos, non me abre. Ahora. Ves, por exemplo, esta é na área de lingua estranxeira, en inglés. Pois ela, aquí, bueno, xa vos explica. O alumno debe ser capaz de identificar o payaso pola descripción oral dada polo mestre. Terá que mover os cornabot ao cadro correspondente segundo as instruccións. E vedes aí como... Por aquí, por exemplo, o profe de educación física tamén quiso conectar os cornabots, robots e deporte, entonces asociaba un deporte con material que se empregaba. E está moi interesante porque logo empezaron eles a crear as súas alfombrillas. Vale? Esta, por exemplo, coñece as túas árbores. Cada neno falaron das árbores que tiñan na casa ou no seu pobo, eles sacaron unha foto, enviaron ya ao profe e despois no cole crearon a alfombrilla das súas árbores e xogaban a traballaron os nomes das árbores e incluso tamén hai unha sobre as follas. Bueno, a biblioteca, eu sempre intentando estar así un poquinho, pois fixen así un poquinho de todo. As primeiras, así moi rústicas, pois traballei simetrías para aula de xogos. Os pequenos, pois estas eran as tasetas, ainda estaban sen recortar, pois traballamos a cada taseta a metade da bolboreta, teñen que ir a outra metade que corresponde, vale? Para os pequenos. Despois esta estaban traballando os piratas, entón fixemos unha de piratas, onde teñan que ir o camiño máis longo, o camiño máis largo, aí traballan orientación espacial e traballan outro tipo de contidos. Conciencia fonolóxica tamén, sobre as vogais, vale? Partes do corpo, vale? Estas teñen, aí non se ve, pero teñen tarxetas onde leen a parte do corpo, teñen que levar os cornabot ás partes do corpo correspondente. Os contos, vale? Fixemos unha de contos. Primeiro paso simplemente era co título, tenemos por aquí as tarxetas dos contos, pois Alicia no País das Maravillas, tiñan que levar os cornabot a Alicia. Despois pasamos un poquinho máis e cos maiores collimos algún fragmento do conto, entón tiñan que, como son contos que coñecen bastante, pois tiñan que adiviñar que era o conto e o que o adiviñaba levaba os cornabot. O xogo no camiño de Santiago este do proxecto, nada, era unha secuencia, tiñan que fixarse exactamente que secuencia tiñan que seguir para chegar a catedral. Isto é a aula de xogos, pero bueno, combinado ca Biblio. Aí está. E logo tamén, pois, problemas matemáticos. É que o xogo que dá os cornabot é libre, o sea, desde calquer concepto matemático a musical, a plástica, a todo o que queirades. De feito, a titora de... A titora de... Ai, por que non me abre? Agora. A titora de... Me repito outra vez. Parece que me quedei aí. De cuarto, quinto e sexto, que é a especialista en música, pois me propuso esta que xa se pasa, xa pasamos do A3 a un poquinho máis en cartulina, pois con conceptos musicais, con esquemas rítmicos. Tamén fixe unha moi chula que compartín nas por na wiki de formas geométricas. Sí, bueno. Despois podemoslo ver, hai que volver. Esta. Aí está. Con estas tarxetiñas, pois eles leen cal lle sale o rombo, bueno, moi sinxela, pois ten que levar os cornabot o rombo. E unha forma incluso de avaliación, porque non temos que só avaliar cun examen escrito, sino é unha forma de avaliar contidos, sin esa presión de avaliación que temos a idea de
tan pechada. É algo moi interesante. Esta profe de infantil, esta a traigo. Pareceme moi interesante o que fixo Eva. Bueno, estos son os números, nada, un dado, según o número que sale, pues teñan que levar, ou incluso sinalándole, para os alumnos de 3 aniños. Trazando camiños, esta, despois, se queredes vos acercades, nunha plantilla así vacía, eles teñen que sacar esta tarxeta e teñen que facer o caminiño que lles marca a cor. Para os nenos infantiles é un traballo moi interesante, orientación espacial, o que comentaba Flora, outra actividade máis. Incluso que as flechiñas axudabanlle a xirar a dereita, a esquerda, quizás esa o paso previo que hai que facer antes de introducilos nunha plantilla un poquinho máis complexa. Bueno, non me paro máis porque podedes visitar o segundo ano, xa tamén nos dedicamos un pouco máis a programación a 3D, vale? Eu non o que consideraba dentro do noso espazo maker, pero, bueno, a ver se conseguimos unha entresora, porque a nos deixou la OCCR, estivo con nos un par de meses, creo que a nosa directora incluso un día chegou a levarla para casa, e fixemos, a verdad que fixemos cousiñas. A biblioteca tamén fixo as súas cousas, fixemos a nosa, vou para aquí, eu vedes. Non trouxe nada, a verdade non se me ocurriu, pero aquí vedes o que podemos facer. Esta é a nosa mascota, que é a araña maraña, e fixemos, ten unha grande, pero ademais estos son colgantes que lle regalamos ás nosas bibliotecarias. Digo bibliotecarias porque só temos rapazas neste momento. O fútbol acapara moito. Entón, estamos valorando como podemos atraer un pouquiño tamén os nenos. Fixemos, bueno, como era o ano pasado dedicado ás letras galegas a Carlos Casares, pois nós, ademais, que estamos máis vinculados pola zona na que estamos, pois fixemos marcapasiones da Galiña Azul, tamén fixemos, nos chamamos de zoadeiras, que son estes xogos que co fío das de botas e zoa, non? Por eso é sobre a Galiña Azul. Bueno, non vos enseñei, aí a teño. Eu tamén fixen unha plantilla sobre Carlos Casares, por un pouco, porque estivemos traballando moito a literatura infantil de él, entonces, bueno, e aí vedes, fixemos moitos destes das 3R, reduce, reutiliza, polo tema do proxecto de reciclaxe, e aí vos facedes unha idea do que fixemos. Bueno, aquí, esta xa pasou, hai as fotos de traballando cos escornagos, pero chegan os escornagos na biblioteca. Por fin nos seleccionan no proxecto de escornagos. Nos xa tiñamos os nosos, pero estábamos ilusionados porque queríamos seguir a traballar un poquinho máis e foi, pois, así foi. Estamos moi contentos, porque foi un paso máis. Pasamos de ter máis escornagos no cole, que ainda que somos poucos, os utilizamos bastante, e tiñamos que pasar un pouco a facer algo máis, algo diferente, que eu sentíame comprometida de dar un paso máis a plantilla, non? Entonces, bueno, eu cheguei o fin de semana, tuvemos a formación, formamos aquí un robot, pero claro, soldando todo desde o inicio, placas, soldadura, resistencias, bueno, eu cheguei ca cabeza emocionada, pero dicindo, Dios mío, que se me van a olvidar as cousas, a ver como facemos. Desde os formadores nos dixeron que, por favor, que fixéramos nós, que os montáramos nós, que non nos meteramos as mans aos nenos, porque primeiro teníamos que coller seguridade, coñecernos o funcionamento e como se, bueno, verlle ben as tripas e estar seguros. Bueno, fixemos caso a medias. Fixemos nos fomos capaces de montarlo perfectamente aos profes, pero o seguinte paso, vou para atrás porque estas son entradas no mes de xuño, que xa o metimos no curso de Platega, dimos de protagonismo aos nosos alumnos. Creíamos que unha ferramenta tan útil, pues era un momento para que a coñeceran e viran de como se crea. Entonces, montaron os nenos, montaron este o amarelo. Creamos un vídeo tutorial. Ni poño vos así un poquinho, tampouco vos quero... Vale. Perdonad pola... Pero primeiro vou vos a por o de soldadura.
vocabulario, aprendimos. que corresponda. Eu vou nas meter no latiño R2. Estaban grabando entre eles, eles castables están moi acostumbrados a gravar, entonces tiñamos de axudantes, nós incluso lle axudábamos a que non se lle movera moito a placa no momento de soldar, entón están a escoitarse a veces tamén a eles. Unha das cousas que eu intento é a biblioteca facilita moitísimo acoller a toda a diversidade. Todos os alumnos teñen o seu sitio e encontran de alguna maneira como axudar, participar e ser un pouco máis. Bueno, vou non parar porque senón non vos vou a por máis e hai máis. Despois, por unha parte, temos o vídeo de soldadura e temos a montaxe das pezas. Resultoulles facilísimo a montaxe das pezas porque estamos moi acostumbrados a... Vamos a empezar a montar as cornadas. Para eso necesitamos o manual. Esta peza ten que estar plana, con os de motor. Simplemente con estes pasos que nos facilitaron desde Platea, desde, bueno, incluso de Escornabots, que tivemos da formación, eles foron capaces de crear o robot sen ningún problema. Bueno, aí que é moi nervioso, ten algún cosa de concentrarse e estaba aí un poquinho nervioso. Este é o resultado do número 1. Ahora vamos ao número 2. Temos que coller esta peza e pola para baixo. Bueno, vou pasar un pouco porque... Necesitamos esta pieza e vamos a poner. Ahora imos a pôr a batería das pilas. A Ainara tamén unha nena super tímida, pero bueno, aí estaba... Os cables para este lado. A pieza vai acá. Paso un poquinho para que besades. Para montar a botonera necesitamos a caixa, os motores e a placa. Metemos os botões na caixa. Bueno, aí montaron os Cornabot. Non me paro máis, porque se o queredes visitar no blog da biblioteca, despois vos dou a dirección. Ese foi o pasiño que dimos ao final de curso. Comezou o novo curso e teñamos que seguir, a Naina continuaba. Entonces, bueno, pues propusemos desde para celebrar o Día das Bibliotecas, pues fixemos esta actividade de Móvete pola Biblia, con todos os de primaria. Vale, eran grupos, estaban mezclados por idades, fixemos 4 grupos, fixemos bueno, aquí o ven as fotos. Fixemos este é un grande, un mural, é un plano da biblioteca. Esta a porta, bueno, e aquí está o concho infantil, lectura a roboteca, que estrenábamos tamén, isto todo son as estanterías que les teñen. Entón, propusemos un reto, un código QR, que teñan que abrir co código QR, leelo, entendelo, entón teñan que levar o seu robot, pues necesitamos facer un traballo de ciencias, necesitamos ir a buscar a estantería de ciencias, e les teñan que levar, vale, ahora vou ir a leelo a mesa central, entonces teñan que levar os Cornabot a mesa. Ui, se me foi. Bueno, enseñemos un vídeo que resume un poquinho.
Bueno, disculpade. Son os códigos QR. Un accidente, pero bueno, era una pique ahí de... Facervos unha idea, verdad? Bueno, e seguimos. Bueno, esta é unha actividade de programar o teu colega que nos propuseron desde o curso de formación, e hai un vídeo aí de como enseñar as novas linguaxes de programación, facendo con o seu propio corpo, teñan que mover, un facía de robot e outro de programador. Temos aí un pequeno resumo da actividade. Aquí levamos os pequenos de infantil, tamén un pouquiño a biblioteca, con as profes, aí está a profe Sandra, que a profe, a súa titora, con profe Eva, pero bueno, esa non vos lo enseño, porque non nos vai a dar moito tempo. Foi moi interesante, digo, esta xornada de os infantil foi cas profes, pero este xoves fixemos un recreo escornabótico utilizando, neste caso, as protagonistas eran as bibliotecarias. Entón foron a recoller os alumnos de infantil, subironnos á biblioteca e crearon eles e explicaron os recantos do escornabot. Cada unha estaba nun escornabot e foi unha experiencia chulísima. De feito, eles responderon moitísimo mellor que cas profes. Eu díxeno así de, bueno, pero que ben vos portáchedes, que moito mellor que connosco. Outro día estaban así máis alterados, non? Entón, se encargadas da Biblia todas contentas, como que mira que ben se portan con nós cando repetimos, non? E despois vos enseño unhas fotos. Bueno, xa vos las podo enseñar, porque isto da roboteca. Atrevímonos un pouco, dimos un pasiño máis. En vez de xirar o noso escornabot amarelo neste momento xira 60 grados. A través do programa do Arduino, pois fomos capaces de modificar un poquinho e movese 15 centímetros en vez de 10, que as plantillas normalmente movese 10. E temos aí un pequeno a axuda da compañera de Eva que nos fixo a plantilla. Tuvemos que facer en grande, claro, porque e aí vedes como un dado, teñen un dado de cores e outro dado de formas. Lanzan os dados o corazón verde. Teñen que levar a figura con ese color. Bravo, Martín, moi ben. Bueno. Vale, esta é a cara de felicidade que teñen os nosos peques despois da sesión de escornabots do outro día que vos conto. Bueno, xa non me podo parar moito máis que me queda na biblioteca. Bueno, eso simplemente, a nosa biblioteca está claro que é un recurso activo en constante renovación, facilita a construción do coñecemento do noso alumnado, é compensador de desigualdades, pois estamos nun contexto, bueno, o nivel medio das nosas familias, o nivel socioeconómico é un nivel baixo, non todas, pero bueno, e creo que é unha forma de que estes nenos teñan a oportunidade de ver novas cousas, non? A escola ten que dar resposta a todo isto. Facilito un cambio de metodoloxía, é útil e imprescindible. E nada, agora vou vos enseñar un poquinho o que é a nosa roboteca. Dentro do grupo da formación nos propoñían crear un recurso maker. Bueno,
nos, claro, a idea que teñamos a nosa aula de xogos é unha forma de fusionar. De feito, teño falado ca directora, con isto da radio, pois vamos a intentar tirar o tabique e xuntar aula de xogos, biblioteca, que sería aula de xogos roboteca, e o rincón para a radio, a ver se o conseguimos. E nada, vou vos enseñar unhas experiencias que creamos ese recantiño. Tedes que disculpar, estou un pouco nerviosa. Ademais, teño pouco tempo. Todo isto está no blog. Se ticades Biblio Vilar de Barrio ou CEI Vilar de Barrio, a página do centro, ten o enlace o blog. É que non me sale agora. Bueno, pois a nosa primeira actividade como inauguración da roboteca do Recuncho Maker, de crear, esta vez dimos un paso e fixemos plastilina conductora. Unha experiencia con plastilina conductora. Falamos un pouco claro, como é iso da electricidade, como en casa, como que temos que funciona a lavadora, como cos pequenos, non me refiro. Entón, falamos un pouco de como se conduce a electricidade e probamos a crear a nosa plastilina, a ver se era capaz de conducir e de crear enerxía, non? Aí vedes algunha foto, temos aí un vídeo. Vou a pasar así un pouco porque pensades, bueno, tamén o meu conductora galego presenté, preparamos isto na aula de xogos, porque na biblioteca nos parecía un poquinho, entonces aí fixemos a receta está colgada, con zumo de limón, farina, auga, sal e colorante. Quixeron enseñar os pequenos e pola tarde fixemos unha pequena experiencia con de primeiro ciclo. Estes son os que simplemente fixeron dúas boliñas e comprobaron que con as boliñas ca pila e cos cables se iluminaba a bombilla. Algún probou a facer un interruptor, que sería como a toma de terra, non? Que se fai non encende. E bueno, están encantados. Isto do Recuncho Maker. Outro experimento que fixemos no noso Recuncho Maker foi o de facer a man robótica, xa estou acabando, bueno, previamente visionamos o vídeo de en que consiste a actividade, porque senón a eles tamén les resulta moi... E fixemos nada, falamos un pouco das nosas mans, de por que éramos capaces de agarrar, e falamos un pouco das falanxes, contamos as falanxes, os tendós, entonces, bueno, pues animámonos a facer a nosa man robótica. Con as palliñas, un fío, rotulador, celo e tesoiras, somos capaces de facer unha man que é capaz de agarrar cousas. E tenéis aí as fotos, e bueno, ao final, a verdade que se queimou un poquinho as fotos porque estamos tan metidos no tema que logo collen aquí a unha alumna e intentamos aí demostrar que sí que funcionaba. Vale. Bueno, e nada máis aí aportaros que, bueno, creo que a nosa andaina nos remata, seguiremos abrindo camiños, pois agora meteremos tamén no mundo da radio e creo que por aí temos que a escola ten que ir dando estes saltos para adiante e conseguindo que os alumnos sexan os protagonistas do seu propio aprendizaxe. Creo que en vez de consumir contido, deberían crealo, construílo, non? Mais que solo ser consumidores de... Bueno, disculpade. Vale, un saludo.
moi potentes. Temos 10 minutos para que agora preguntas, inquedanzas, comentarios que querades facer. Levantade a man e... Podes facer o teu comentario? Que non vai o vídeo. Espera, a ver. No, pero para a grabación, non. Vale, Mestre. eu entendo o peso moi ben porque nós temos a hora de biblioteca, vamos con nenos ao peso maker. Pero non só vai a biblioteca, e uns 350 minutos ali metidos. Vos, cando tedes o espacio maker, tedes todas esas actividades, o mecano, os experimentos, todos tamén no recreo. É a minha pregunta, porque vos, claro, vos queremos que se fagan esas cousas no recreo. Pero temos nenos que se aburriron todo o resto. Claro, eu creo que tens que organizar, claro, o noso centro tan pequeno, nos facémolo en algún recreo, na hora desta de aula de xogos eu estou tirando moito, e logo, pois, nalgúna tarde que tamén teñen plástica ou en algún momento, e recreos. Pero, claro, nos non metemos, de feito, estamos separando un poquinho infantil de primaria, porque hai certas cousas que non, mentras tú non te podes pedir aos de 3 aniños que te estén aí concentrados e leendo, o sea, es que as actividades son totalmente distintas, entonces, claro, con 150 eu creo que tedes que organizaros, igual non querer chegar a todos ou ir pouco a pouco chegando a todos, pero metelos a todos, que, claro, creo que imposible, vamos, ¿no? Sí, pero bueno, 150... Sí. Nos no noso caso, como che dicía, contamos coa colaboración dos biblioaxudantes. As plantillas que eles xa teñen feito, porque fean nas clases de matemáticas ou así, están todas na biblioteca. Eles poden acceder a todo o material e todo. Entonces, os biblioaxudantes son os que se encargan dese repuncho. E eles organizan e fan turnos. Os experimentos, por exemplo, algún dos outros experimentos que podes ver no blog que teñen velas que acender un lume e iso, pois iso xa non. Pero o que temos no espacio maker, legos, mecano, xogos de construcción, pinturas, eso está a disposición deles en todos os tempos de lecer. A ver, tamén hai profes, non? Pero os biblioaxudantes son capaces de xestionalo, polo menos o equipo que nos temos son capaces de xestionalo bastante ben. Sí. Sí, nos os de infantil tamén van á biblioteca nos tempos de lecer e os biblioaxudantes teñenos ali moi organizadiños. En ese sentido, Vero, non sei se se ve, en ese sentido, evidentemente, tendes que controlalo para que a experiencia se grata para os nenos, teñades o tema da seguridade controlada e tal, entón, se non poden ir máis que 60, por moito que haxe espacio para 150, pois teredes que organizalo. Esta mañá, non sei se está por aquí Arancha, me comentaba, da biblioteca esta mañá, que hai días que teñen que pechala porque teñen un pouco aberto. E se pecha, se está, pois o mesmo vos, que se non, o que pode ser un éxito pode acabar sendo un fracaso e non é necesario que chegues a ese punto contrario, non? O sea, iso teredes que organizarlo. Veña, máis preguntas? Comentarios? Eu quería preguntar se o vosso acceso ou a vosa inscripción nos escornavos foi sempre un PFBT ou se alguén coñece a posibilidade de facelo, digamos, de unha forma máis autónoma, se considerades que debe haber un mínimo de equipo no
e ao mellor vexome que 3 ou 4 persoas si poderían centrarse moito, pero ao mellor máis non, é unha porcentaxe moi pequena, como vedes? Bueno, non somos 4 no centro. Claro, quero decir que se refírome a que se entre 4 que somos, pois somos capaces de ir argallando, se vos sodes máis, ainda que colaboren poucos, sempre se alguén quere, non? Algo sempre se pode sacar. Hai moitísimos tutoriais en internet para montarse de escornabots, hai un grupo que se chama Bricolabs que vos van a axudar seguro porque son os que fixeron, os que diseñaron isto, vos van a axudar seguro, é un software libre, tedes todo tipo de documentación en internet, non? Se non se accede a partir do PFP, porque a mellor necesitamos un mínimo de participación, en caso de non conseguirlo, non sei se estou explicando. Si, nos fixémoslo así porque xa tiñamos o programa de formación en centros, entonces orientarlo hacia aí foi unha solución que nos pareceu viable. Pero o que che digo, eu penso que sin ter un grupo de formación, se tes algo de iniciativa ou alguén quere, hai moitos recursos que se poden empregar, ademais non é caro, creo que está sobre 30 euros o que costan as pezas dun escornabot, que é bastante accesible, eu penso que é posible, non? Tú que pensas? Sí, claro que se espera. De verdade, que tedes aí un traballo que me parece precioso. Entón, felicitarvos pola capacidade de traballo, pola capacidade de organización e pola creatividade, porque lle sacastes partidos escornados, o sea, podemos utilizar para todo, non? Tal como os cambiades vos. Sí. Gracias. Gracias. Veros, tocalos, mirar cómo funciona. Esperad un momentito. No sé. Una pregunta solo, una pregunta, Laura. Sí. Unha das cousas que quería que comentasen eu creo que algunha delas xa fixo unha referencia, pero que se está vendo nos centros que teñen os escornabots, é a utilización destes materiais, as posibilidades que abren para o alumnado con necesidades educativas específicas. Por favor, comentade algo da vosa experiencia. Teño máis cerca. Bueno, eu o que vos digo, creo que a biblioteca en si é un recurso que ten que dar cabida a todos. De feito, eu o teño comprobadísimo, porque consigo que nenos con dificultades de lectura veñan e me digan: Laura, podo participar na lectura do conto, temos os matas de conto, e os escornabots, bueno, aquí no vídeo é que non o puxen todo, hai nenos con dificultades, hai nenos con adaptación curricular, hai nenos que teñen un problema na fala, fixeron un esforzo porque todos querían participar, todos. Entonces a mí me parece, bueno, un recurso, vamos, impresionante. E, bueno, vos quixen dar, o sea, a viros o campo que pode recoller, o sea, que a alfabetización múltiple, o sea, que están lendo, están expresándose, están interpretando un circuito, están vendo de onde sale, porque se move, porque ten unha placa, o sea, eu creo que é impresionante. E logo, todos os contidos, creo que o currículo, que se nos preocupa de deixar cousas do currículum, pois creo que é unha ocasión de... Eu que non me parei máis, pero aquí teño feitas, incluso están feitas en inglés, a Viro ano pasado, elaborou con eles moitísimas plantillas. Visualmente non son tan atractivas, ou mellor non son tan bonitas, pero están facendo eles os 2 días da semana en inglés e están escribindo, o sea, e aí creo que os nenos con necesidades educativas teñen moitísimo que dar e moitísimo que mostrarnos. De feito, a nena que saía aí no vídeo, pois nos participamos na Semana STEM, que é unha semana de ciencia, tecnoloxía, e estuveron un campamento aí en Mondariz, durante unha semana fixeron todos este tipo de cousas. Entonces, nunca pensábamos que a nena voluntariamente decía: esta nena está en sexto, en principio subíamos de quinto. Logo somos un centro tan pequeno que nos invitaron a ir tamén de sexto. E ela decía: jo, que morro, eu tamén quería ir. Cando veo a oportunidade, conseguimos que esta nena
estivera unha semana de campamento co resto dos seus compañeiros e unha nena, bueno, con moitas dificultades, entre elas as de socialización, pero como se manexa ela cos Lego? É impresionante. O sea, vale, o que é o abstracto, o pensamento abstracto non o ten desenvolvido, pero o que ve e o que toca sí que é capaz de facelo, de crealo como os demais. E entonces eu creo que temos que ir por aí, temos que ter claro. Perdona un momento. Por exemplo, co tema da impresión 3D non lle teñades medo. Está evolucionando tanto que agora mesmo xa hai a uns precios razonables impresoras 3D que son prácticamente un microondas. Prácticamente. Xa, bueno, non teñen nada que ver coas que acabamos de enviar aos centros. Quero dicir que é un tema da impresión 3D ten que ver con, sabedes que veñen das bibliotecas americanas e ten que ver coa introducción de recursos nas bibliotecas para que as colectividades creen e colaboren conjuntamente. Bueno, en algún momento falamos na formación con estes centros que están nas bibliotecas porque teñen que ver co acceso libre á cultura, que é un dereito para todos e todas, e co acceso á creación. Por tanto, neste momento, unha tecnoloxía que está aí, pero xa digo, nos está sorprendendo a nos mesmos a evolución tan rápida que está tendo, entón non lle collades medo. É certo que ese espacio maker nas bibliotecas abre moitísimas posibilidades. Espacio argalleiro, espacio fedelleiro, chamadelle como nos, espacio creativo. Penso que ao final o que un pouco poñeremos así un pouco, digamos, generalizado, pero estes dous exemplos son nenos e nenas que seguramente, ou comunidades educativas que seguramente hai un ano e medio, 2 anos, bueno, fostes chegado por distintos camiños, pero que todavía tendes moitas posibilidades por descubrir e agardamos poder velas nos próximos anos. E agora podedes enseñar as vosas cousas, non sei se querías comentar algo máis. No, bueno, respecto ao que decías das necesidades educativas e especiais, neste vídeo que aconsei antes que había que por que flotaban os barcos, pois aí estaba participando un neno de 10 anos que ten unha adaptación curricular de infantil. O que decimos é moi motivador, está na clase pos outros alumnos, pero claro, na clase ten uns libros diferentes, ten un material diferente, ten todo diferente, e aí era como todos. O sea, estaba facendo experimento con todos os da súa clase, propoñendo como todos os da súa clase, cosas que ao ter tanto diferencia de nivel, non está nunha clase de cuarto de primaria e está con un ácido infantil, pois el mesmo xa se vai notando, non? E neste tipo de actividades, o xogar cos legos, o xogar cos escornas, o xogar, facer experimentos, pois é moi motivador, pero moito, porque crécese, non? O sea, para él é interesante. Moi ben. Nada, eu decía para os que estáis interesados nas Cornawiki hai moitísimos recursos, de feito, bueno, valoran que intentemos aportar tamén nos, eu intentarei, aportei algo, hai un tutorial, bueno, non enseñei, pero temos un tutorial que fixemos eu cos alumnos, onde incluso problemas que nos tivemos, pois puxemos aí a sinal de cuidado aquí que se vos pode romper a peza, porque se colocámosla mal e ponemos o tornillo, pois nos pode romper. E hai moitísimo material, animo-vos a que se non podedes por grupos de traballo, porque no vosso centro non hai xente que... Pois empezade vos, tomade a iniciativa, que seguramente que obteredes recompensas. É a mostra de que eu son unha persona, non estou todos os días no centro, sementei e creo que estou recollendo moitísimas cousas. E para mí é super gratificante estar aquí e poder compartir. Bueno, mirade, temos que deixalo, darlles un aplauso, recoñecer o seu traballo.